É unha persoa en moitos aspectos tradicional, moi conservadora en algunhas cousas, valiente e discreto cando tivo que selo, e moi unitario, creo eu. É unha persoa cunha traxectoria que é moi coherente, non? Trasalba para el foi sempre un lugar como moi idílico, non? Era o lugar do descanso, era o lugar do traballo intelectual, e despois en tempos difíciles, nos tempos da guerra, é o lugar do refuxio, non? É onde el, sempre se fala do exilio interior de Don Ramón, e foi en Trasalba. Cando o sancionan e lle proíben volver ao instituto e lle quitan o sueldo, o que fai é retirarse á casa da aldea. Que fai durante todos eses anos? Non se rende, el segue escribindo. Faino obrigadamente en castelán, comprende que non ten ningunha posibilidade de publicar nada en galego, entón o que fai é escribir en castelán, escribir moito para si mesmo, cousas que el sabe que vai ter que guardar nun caixón, esperar a que sexan publicables. E logo hai algunhas mostras de honestidade e de coherencia que son moi bonitas, non? Que sempre se fala do mesmo, como asina baixo pseudónimo aqueles textos que escribe, digamos, en falta de liberdade, en castelán. Entón, decide non empregar o seu nome propio, e a época dos pseudónimos. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.